Bo día. Imos a realizar os sorteos de fase de ascenso infantil. Comezaremos co infantil feminino. Son dous grupos de 4 equipos. E o único condicionante no sorteo é que os dous equipos da delegación que clasifica dous equipos, que neste caso é Coruña, non poden ir ao mesmo grupo. Co cual, iremos quitando os equipos e irán alternativamente a cada grupo, e se estes dous coinciden, pois cambiarase co outro grupo. Os equipos serían Grenis Cuntis, Club Deportivo Calasanz, Warnier Informática Santo Domingo de Betanzos, Pontumio, Maderas Grandas Cebesarria, Electricidade Soto de Pordima, Compañía de María Santiago e Nigrán Vermello. Comezaremos quitando polo grupo A e seguiremos polo grupo B. Co cual, o número 1 do grupo A sería Electricidade Soto de Pordima, número 1 do grupo B, Maderas Grandas Cebesarria, número 2 do grupo A, Pontumio, número 2 do grupo B, Club Deportivo Calasanz, número 3 do grupo A, Warnier Informática Santo Domingo de Betanzos, número 3 do grupo B, Nigrán Vermello, número 4 do grupo A, Compañía de María Santiago, e número 4 do grupo B, Grenis Cuntis. Con isto quedaría rematado o sorteo infantil femenino. Lembrar únicamente que cada equipo xogará un partido na súa cancha e na última xornada será unha cancha a determinar pola Federación.